Tempo a estribor, Sam! Dirixe o barco cara ao fogar! A orde, Bill! O barco escora, Bill! Perdemos presión! Bunker, que faz aí abaixo? Coces un pastel! Bunker! Oh! Xa non podo máis. Necesito as miñas verduras, aínda que sexa un arbusto. Un pingüín é como un pudín vegetal, non? Temos poutas de encima! Eu son un ave! Necesito comida. Tranquilízate dunha vez, Bunker! É o noso minuto! Ei, come lo que sexa! Lo que sexa! Vaya, non encontro palabras para resolver este misterio. Parece unha cunca fantasma. É ben quente. Ui, que me conserven en escabeche. Non acaba máis este. ¡Pudín! ¡É ben como meu! En serio! Isto acaba coa túa fe na natureza humana. ¡Pudín pro resto da miña vida! O pudín! Yo teño... Ai, coiro! Vaya, esta é a cousa máis rara que me pasou nunca. Aquí haiche máis ingredientes que a fariña e auga non civil. Propoño que a partir de hoxe nolos dous humildes viaxeiros formemos a nobre sociedade de donos do pudín dedicada á protección do devandito pudín, o cal chamarei desde agora pudín. Que estades mirando? É que nunca antes virades un pudín de riles. Por certo, chámome Albert. Moitas gracias. Agora, calade e comédeme. Eu quero ese pudín! Oh, non, máis pelos non. ¡Valle! ¡Valle! ¡Por
Onde está a miña sopa? Xa vou, tío Wattleberry. Xa teño... Bañe! Bañe, esqueciche las candeas. Gracias, amigo. Pero que me traes? Crin que che pedira un prato de sopa. É que pensei que isto sería máis apropiado, tendo en conta que día é hoxe. É o meu aniversario. O que? O aniversario de quen? Oh, feliz aniversario, mozo. Toma o teu agasallo. Non tiven tempo de envolvelo, por desgracia. É unha poncheira antiga. Oxalá che guste. Gracias. Tío, non é só o meu aniversario. Hoxe son oficialmente maior de idade. Oh, Rampus! Saúdos da humilde musa, querido amigo. Oh, irmán. Unha oda a Bañez, na súa maioría de idade. Parabéns, meu amigo, neste día feliz. Parabéns, pois teño cousas importantes que dicir. Cando eras un bebé, viñeches onda min e onda meu irmán, eras un orfo sen pai e sen nai. Adiante, mozo koala, os tempos son chegados. Adiante e descubre o segredo do teu pasado. Que son estas cousas? O chapeu de teu pai é o caxato. El querería que os tiveses ti. Pensei que acordáramos que lle contarías ti xa sabe lo que é no seu aniversario. Pero é o seu aniversario. Recibo o seu 50 aniversario. Daquela xa non lle había importar ser a orfo ou non. Oh. Queres dicir que non son orfo despois de todo? Pois o certo é que non lo sabemos. Cando eras un neno, teus pais viaxaron a unha vila máis aló das montañas e nunca regresaron. Pero ti xa non és un neno, Bañez. Tal vez chegou a hora de que o saibas por ti mesmo. Vou ir buscar a meus pais. Con meus pais darei, pois eu xa sei que teño. Vounos buscar sen dubidar, haxa ou non luz. Co ceo gris ou azul, farei o camiño, adeus, tudilú. Que pasa coa miña cea? Sen esperar que empezo a andar, sei que os atoparei. Boa sorte, Bañez. Non fales con canguros extraños. Non o farei. E nunca te fires dos pelicanos. Non te esquezas de escribir. Hoxe hai luz pra guiarme a min. O aire tan doce como o mel. Nunca esquecerei o vivido aquí. Algún día volverei. Sei que o farei, conseguirei verme a min. A miña nai e a meu pai unidos por fin. Co ceo gris ou azul, farei o camiño, adeus, tudilú. Sen dubidar, eilles cantar. Papá, estou aquí, hola, mamá. Non tardarei, veloz como o tren. Sei que os atoparei. Quen ia pensar que había tanto que ver no mundo? Dentes de león e formigas. Hola. Tractores e cabalos desbocados. Extraordinario. En fin. O tráfico cada día está peor. ¡Hala! Iso foi totalmente inesperado. Quizáis me poidan axudar nesa tenda. Coñecina cando era unha poliña. Oh, sí. Desculpen, estou buscando a alguén.
Pudins! Queremos saber se hai pudins! A quen lle importan os pudins? Fora da miña tenda! Ui! Ui! Vexo que o prezo dos ovos subiu outra vez! Ui! Podeme axudar? Veña, veña, veña! Estou buscando a Meus. Que extraño. Ei! Ei, ti! Que pasa? Poderías me axudar? Estou buscando a meus pais. O señor e a señora Blue Gum. Leva sandía, pero non me mates, por favor. Non che vou facer mal. Verás, meus pais foron ás montañas e desapareceron. Non sei nada de montañas, e nada de Blue Gum. E se ve o señor Bankel, podeslle contar que dixen isto. Espera! Que sabes sobre meus pais? Necesito saber o que ocorre. Baites. Isto é máis perigoso do que pensaba. Vaya maneira de quitar o pó dos bigotes. Isto recéndea. Un pudín. Non é un autoservicio, narigudo! Lamento, non me decatara. Ei! Ladrón de pudin! Ia roubar o pudin, Iso que hai un malentendido. Non teño nin idea do que están falando. Iso é o que din todos os ladróns de pudins! Este traxe é o disfrace típico dos ladróns de pudin. Vasme arrincar o meu... Non son un ladrón de pudins. Estou buscando a meus pais. Dalle outra vez, Bill! Ai! Esa é a idea máis trapalleira que oín na miña vida. Bill. Ese estamos equivocados. Meu pai e miña nai desapareceron hai 10 anos. Quero saber que lles ocorreu. Ir buscar os pais? Por que ia querer alguén facer unha cousa así? Faltanlle 6 polgadas para ser un ladrón de pudins. Chámome Bill Barnagel. Bunny Blue Gum. E este é o meu piloto, Samsonov. Temos que andar con cuidado. Pero de que estades falando? É un ladrón de pudins! Eu hei de arrincar unha confesión. Acoura, Albert. A xente ten que admitir que se equivoca. Que curioso. Estou no certo ao supoñer que este é un pudín de Riles. E a medalla de ouro é pro farrapo parlante. Colle un cacho, non te vou morder. Baites, este pudín é extraordinario. Sí, e aínda non sabes nin a metade do conto. É un especialista en pratos suculentos. As súas receitas causan sensación. Oh, non. Non importa se estás farto ou indixesto. Es que de mal humor. É un mal sabor. Escoitando atento esta canción. Son o mellor! El é o mellor. Escólleme a mí! Escollo, sí. Saber a lo que comer sen fin. Non, gracias, só como follas de eucalipto. Ai, eucalipto. Non son o bastante bon. Demasiado fachandoso para un pudín de Riles. Arredemo que nos marcha. Os sabores son máis de 1100. Con el é fácil ser un cumellón. Se a túa fame medra por momentos, Cando probes verás. que repetirás. Pero non lle lo contes aos demais. Son o mellor! Escólleme a mí! Saber a lo que comer sen fin. Os disfraces. Son o mellor! Hasta aquí. Xa estou aquí e todo o mundo quere un ratiño de mí. Son encantador, razoable, adorable. Son Albert, o pudín máxico. Gracias, gracias. Encantado de coñecerte, Albert. Deberá non estar presumido do tempo. Non che fagas caso, mozo. Ademais de precisar educación, quere que o coman constantemente. E vos non me des dar nada diso. Necesito que me desafíen. Vamos, vamos, saíde de aí para que vos poida ver. Vide todos, solamente por un día desafío a todos os que veñan a unha proba de inventiva gastronómica. De acordo, ti que vai ser veña ti. Un pudín de Riles. Curo original. Torta de limón e merengue. E de algo difícil, labios de parrulo. Empiña arriba, torta abaixo. Na miña cabeza non dá. Ja, pudín de pasas. Ai,
Hai moitos que se pasan, non é así, señora? Ese pudín é o príncipe dos doces. Unha fonte de fartura sen igual. Disfrazado roubaremos de los pobres. Hai que atrapar. Sen demorar, ademais non hai que cociñar. Atropeláronme, golpeáronme e bailei ata quedar sen poutas. E ocorreume todo nunha mañá. E aínda non sei como atopar a meus pais. Que? Quen? Outra vez ti? Non vi nada, non oí nada. Dillo, señor Bankel, que non sei nada de nada. Só che preguntei se coñecías a meus pais. E quen é ese señor Bankel? Cala, deixa de dicir nomes. Queres que nos maten a todos? Por qué? O único que che podo dicir é isto. Busca a ra que sinta na pola. Ela é a única que se atreve a dicir a verdade. Pero eu non che dixen nada. Gracias, moitísimas gracias. Son o mellor. Xa estou aquí e todo o mundo quere... No. Non me estás seguindo, verdade? Non, teño que atopar a meus pais. Pois nese caso, mantén a boca pechada, cara peluda. Para que serven estes disfraces? Suponse que nós teñamos que... Monsieur, verano, somos uns famosos chefs franceses. Ajá, chef franceses especializados en salchichas. Ui, así é. Chefs especializados en salchichas recorrendo o mundo na procura do pudín perfecto. Rápido, Bill. Colleo. Non son unha pelota! Empezo a sospeitar que non eran auténticos chefs franceses. Pola súa actuación ao enganar os ladróns e ao salvar o pudín, gustaríame propoñer que o mozo Bañi se converta nun membro da nobre sociedade de donos do pudín. A nobre sociedade de donos do pudín. E quen son eses? Somos nós. É unha longa e nobre historia. Deixa de empurrar. Hai moito tempo, no Edén, nos seus jardíns, Adán coñeceu a Eva e comezou o conto así. Para alimentarse non vin ali nin vegetais nin leite, ata que el apareceu engaiolando os de bo dente. Desde entón puidemos nós comer o que o pudín desde o céu nos ia ofrecer. Os faraóns fixeron pirámides e as momias chegaron aquí. Cando Moisés separou os mares, os hebreos puideron fuxir. Os reis magos do oriente trouxeron dali un pudín abraiante de sabores mil. Ao longo da historia convén dicir que hai misterios en descubrir. Secretas sociedades crearánse pra loitar. Os días en perigo habemos de estar. En cada día seremos máis. Xuramos coñecer o pudín, loitando contra o mal. Guardaba o Napoleón na camisa así. E dixolle a Xosefina, isto é pra ti. No motín daba un ti a razón. Foi que Braito capitán era un lambón. Por que María Antonieta dixo deixadeos comer? Pensaba que tiño o pudín, vaya erro foi cometer. Ai, pero todos cometemos erros. Un desastre marítimo os donos do pudín toreou.
cando cruzaban o Atlántico, o Titanic naufragou. Bateu nun iceberg e produciulle unha enorme fenda, atrapando o noso Pudding na neveira da natureza. E aí é onde entramos, Billy, eu? Nos naufragamos no mesmo sitio. Non volveremos xa máis. Ali foi onde morreu Bunker. Era comillón de máis. Non sabíamos que comer, Bunker a Sam quixo matar, pero Pudding axudounos e oidemos almorzar. Ao longo da historia convén dicir que hai misterios en descubrir, secretas sociedades crearánse pra loitar. Un traxe un perigo habemos estar, e cada día seremos máis. Xuramos proteger o Pudding, Xuramos proteger o Pudding, loitando contra o mal. Só hai unha cousa que non entendo. É sobre ese Bunker. Que foi del? El pereceu no xeo. Vímolo cos nosos 4 ollos. Ningunha criatura podería sobrevivir a iso, nin sequera ese monstro. Dixéronche algunha vez que é de mala educación mastigar coa boca aberta? Xa, supoño que non. Ya non queda nada. Alguén vai ter que pagar por isto. Pódenos servir alguén, por favor? Que sexa ración dobre! O caso é, señorita, que non queda nada. A que te refires con nada? Coñécelo castigo por non nos poder servir. Non hai máis comida. Ningún chícharo, comíchelo todo. Entón, onde están os meus ladróns de Pudding? Chamade os ladróns de Pudding! Chamade os ladróns de Pudding! Chamade os ladróns de Pudding! ¡Chamad a los ladrones de Pudding! Chamade os ladróns de Pudding! ¡No somos los ladrones de Pudding! Señor, os teus ladróns de Puddings. Hola, tío. Que elegante. Cala a boca, veña, dádemo. Que é isto? A lantra máxica. Non hai Pudding. O caso é que eu sei que vai rir moito cando cho conte. En realidad non temos ainda o Pudding. Non sei se me explico, pero nos... Traédeme ese Pudding máxico ou vou vos mandar ás minas de comida. Non! As minas de comida non! Non me mandes, faino por miña nai, por túa irmá. Onde pensas que estivo Didri estes últimos 5 anos, Oh. Agora marchade! Sí, tío, claro, tío, o que te digas, tío. E non se vos ocorra volver ata que o teñades. Se isto segue así moito tempo máis vou ter que... comer carne! ¡Azouta eses bichos! Estás aí fora, en algures, Pudding. Ai, non hai cousa mellor que pasear cos teus amigos pola mañá cedo cando o aire recende como a xabón perfumado. Oxalá eu puidase dicir o mesmo del. Aprecio de veras que vos unades á miña busca.
Iso é o que fan os donos do pudín, manterse xuntos. Así se fala, señor Sonoff. Nun día tan bo, 3 robustos camaradas e un pudín animoso poden conseguir calquera cousa. Desde logo, poden encontrar algo tan sinxelo como unha rán nunha pola. Desculpen, amables señores. Poderíanlles axudar a unha moza das Highlands e o seu pobre fillo que morre de fame. Acougue, señora. Ningunha criatura vai morrer de fame mentres Bill Barnacle teña un pudín para poder compartir. Agarda un momento, Bill. Albert converteuse nunha torta de froitas e noces. Ui, esa alferida con moito chocolate. Serás trapaceiro. E cunha cereixa por riba. Isto é tan humillante. Eses non son das Highlands nin nada parecido. Coiro meu, vas nos descubrir. Non o podo evitar, esquecín almorzar. Traizón! Non hai nada como unha torta de noces salferida de chocolate e cereixa para descubrir un ladrón de pudins. Ladróns de pudins, nós? Imos vos dar na cabeza. Dárbolo fuciño. Hoxe non vou ser quen de loitar. Teño un pé inflamado. É un maniotas na aleta. Volvede a loitade, lavache as mariñas. E non me dá vergonza loitar cun coxo cando merece levalas. Así que anda con ollo. Ou coas miñas aletas douche unhas lapadas. E a quen estea pensando en roubar o noso Albert, halle pasar o mesmo. O meu herói. Ei, Albert, ven aquí. Ven aquí, falcatruén. Oxalá que a xente non tivese que andar fuxindo. Onde está o neno aquel que eu deixei atrás? Onde queira que ti vayas eu irei, e pronto saberás que estou onde ti estás, amor. Podes oírme, podo sentirte desde aquí. Sei que volverás algún día a mí, eu a ti. O amor que eu levei en no ter pra sempre en mí. Non importa onde me leven, volverei. Por moi lonxe que quedes, meu amor, farei que nos volvamos ver. Ata ese día recorda que tua nai non poderá esquecer que ti me querías a min. A ti. Hola, Bañi. Como me sabe o nome? Eu sei moitas cousas. E estiven esperando por ti. Que? Espera.
Un momento. Ti é la rada pola. Estivente buscando por todas as partes. Non é a min a quen estás buscando, senón a teus pais, Bañip. E se os queres atopar, debes escoitar con moita atención o que teño que dicir. Onde dous eucaliptos solitarios se xunten e haxa moita auga, pero o deserto abunde. Pobre compañeiriño. Marchou dese xeito, sen darnos a oportunidade dun último adeus. E agora que comezabamos a levarnos tan ben. En fin, quen queda co chapeu? Albert. Mostra algún respeto polo membro dos donos do pudín que se foi, se non te importa. Ai! ¡Atácanos! É Bigfoot que ven por unha porción de pudín de riles. Atopei a Ra. Espera! É Bañip! Ai, vaya, sí que é unha sorpresa. E ela díxome exactamente onde atopar a meus pais. Ai, sí. E onde é iso? Onde dous eucaliptos solitarios se xunten e haxa moita auga, pero o deserto abunde. Esa caída que sufriches ti non aterrarías coa cabeza, ou? Non estou tolo, Albert. É unha pista. Vale, o que te digas. Isto hai no que celebrar. Unha pista resolta. Vamos pola seguinte. Torta de follas de eucalipto. Ai, polo amor de Deus. Polo señor e a señora Blugan, onde queira que estean. Eses escravos olen bastante ben. Poderíaos comer. Onde dous eucaliptos solitarios se xunten e haxa moita auga, pero o deserto abunde. Non se me ocorre ningún sitio que cadre con esa descripción. Evil e eu andamos por moitos sitios. Aquí vais a estragar o pudín de amorados. Donos do pudín? Imos ter que estudiar este problema con lógica. Non sei por que me molesto. Non vos cheira a fume? ¡Lume! ¡Lume! ¡O lume está descontrolado! ¡Necesítanse voluntarios! ¡Necesítanse voluntarios! Voluntarios presentes e preparados. Todos á cuberta, a estribor Sam. Bañip, colle inmediatamente o cabo da gavia e levo a barlovento. Que? É mellor que disimules. A orde, Bill! Cara ao lume! En fin, isto non está tan mal. Teño visto cousas peores a bordo do barco. O regulamento de lume require poñer o pudín a salvo nun saco a prova de lume. Non me podes meter aí dentro. Entra ti. Desculpe, os donos do pudín preferimos ter conta da nosa propia seguridade, se non lle importa. E me encargareu dele. O regulamento dos bombeiros di que eu son o responsable. Eu son o responsable. Non me escoitan. É que non hai... A ver, onde dous eucaliptos solitarios se xunten
Señor, podes parar un pouco cos recordos da familia, non tes remedio. Pero todo o mundo necesita coñecer a familia. A familia só dá problemas, sempre tes que coidar dela. Bill, non tan preto, Bill, aínda has queimado o pé. ¡Cuidado! Bo traballo, compañeiro dono do pudín. Cuidadiño, que me saen mazaduras! Son os ladróns de pudins! Ai! Vaites, pero se é o neno famento. Onde estou? Que... Esos ladróns de pudins rastreiros. Esta é unha das cousas máis espantosas que me aconteceu xamais. É peor cos parasitos. É peor que as espullas. É peor que a dor dos pés. É peor que che focen nas orellas e che espullan do revés. Xa abonda, amigos. É peor que facer dallo as sopas. É peor que comer pingüín. É peor que mercarlle a Bill as botas. Se as queres poñer ti. Parade de É peor que buscarlles unha solución a todos os problemas en humor. É peor que buscarlles unha solución a todos os problemas en humor. Este non é o momento de cantar. Este é o momento de traballar. E o que deberamos facer é salvar o noso pudín. Ai, ai, ai! Roubar os pudins non che é doado! Vas mo dicir a mí? Este é o plan. Eu digo que levemos este pudín para dentro a ver se é o auténtico pudín antes de entregarlo ao tío Bunker. Onde estás? Que? Albert! ¡Albert! Disculpe, señor. Quería saber se viu vostede un possum chamuscado por aquí. Un possum chamuscado, non? Iso é. En fin, a ver... O primeiro, amigos, non teredes té. Aí o tes. E agora? Non teredes azúcar. Vale, xa te lo té, máis o azúcar. Pan? Condenada galinha. Tranquilo, Bill. Non perdamos a calma. Ben, xa te lo té, o azúcar e o pan. Agora, vistes un possum chamuscado? Non. Agora xa podes perder a calma. Vouche dar unha puñada no fuciño. Ti rastreiro fuciño de gancho ladrón de azúcar. Possum chamuscado. Por que non o dixeches desde o principio? Todos eses berros, ameneos... Como vai poder pensar un papagaio? Agora, se le dades Espera, algo, a de Seuteiro ven un aroma que xuxir un rico preve de carne. Adiante, rescatadores de pudins! Dixestes breve. Non teredes algo de carne e unhas patacas para acompañalo. Chamades de comer a iso. Para os ratos enfermos con mellor apetito cabos. Tortura no collendolle racións pequenas. Non agardade. Se está pechada, porque le saben que estamos aquí e nunca van sair. Incluso os idiotas de remate non son parvos de todo. Magníficamente razoado. Pobre compañeiro. Xamais perda a esperanza. Mentre se poidan facer uns bigotes coa erva seca. Como podedes abusar así dun pudín secuestrado? Socorro! Escoítame alguén. Hola! Hola! Socorro!
Vixíame ese pudín. Patente de aumentador de pudín ao seu servicio. O qué? Aumentador de pudín. Non pediu un aumentador de pudín. Pois non. Seguro que non ten un pudín que lle gustaría aumentar. Poderíamos aumentar o pudín. Que che parece? É moi caro. Só un pouco doloroso. Arrivederci, narigudo. Albert, volve aquí. Albert, que estás facendo? Marco tanto valente koala. Estou contigo outra vez. Onde estarías en unha familia que cuidase de ti, Albert? Deberás ser máis agradecido. É un sentimento moi nobre. Sempre falas ensinando o cu. Albert... Teño que encontrar eses 2 eucaliptos. Ei, onde vai? 2 eucaliptos, pa, iso normal. É unha cousa terrible que un mozo manteña esperanzas en balde. Vamos. Nisto temos que usar a lóxica, non pode ser tan difícil de atopar. Fixadevos ben o señor lóxico, pantalóns de fantasía, cupegañentos, sabichón... Ai! Oh! Lamento de veras, non sei o que me pasou. Sí, a él xa lle pasará, non te preocupes por iso. Vale, Albert, xa vou eu por ti. Isabela maior e baixa aquí. Sí, home, sí, antes vanme cubrir de fariña como se fose un biscoito, Un deses tipos mencionou algo de 2 eucaliptos que se xuntan. Deixa de meterte con el, compañeiro. É iso. Onde 2 eucaliptos solitarios se xunten. E haxa moita auga. Pero o deserto abunde. Este é o lugar. Non quere marsupial. Un papagaio gordo pode ser moi saboroso. Incluso máis cos leiróns. Sabe a cartilaxe cheira como unha gaiola. E se os sazonamos con aceite de serpe arbórea e os servimos con adobío de vermes saborosos? As plumas pegaríanse menos dentes. Entón cocémolos ao natural con rico prevo holandés. Cantas veces cho teño que dicir? Quero algo repoludo e tenro! Demasiado escuálida. Demasiado brando. Demasiado repulsivo. ¡Alto! Se tes que coller algún de nós. Lévame a min. E a min, deixaos en paz. Premio! Repoludo e tenro. Meu señor, vouche presentar o señor e a señora Bluga. Valor, Meg. Ainda non son na súa cea. Asiña o habedes ser, se os meus rapaces non atopan ese pollo. De acordo, estaba equivocado, veña. Metédeme na batedora e despois fritídeme. Pero polo amor de Deus, parade e comede. Encontreino, xusto onde o queríamos. Temos que facer. Facer o qué? Ah, iso. A orde, capitán.
Escoitame alguén, mirade, podo facer pudins moi variados. Por exemplo, pensade no pingüín. Eu podería facer algo con peixe. Podería facer pudín con patacas, podería facer pudín de tapioca, podería facer crema de vainilla e pudín de chocolate con amendoas. Pero non, veña, non. Ti non sabes cando estás metido en algo bo, non, Albert? Ahorra! Viva! Estou dentro dun chapeu que cheira a peixe. Que sorte! É un pouco nervioso, pero ten moi bo corazón. Que foi ese ruido? Que típico! Agora ninguén vai coller ese pudín. Eu quería que a idea era que colleramos o pudín. Sabes nadar? E logo, por que mo preguntas? Virollos, fachendosos de mentes atravesadas, fillos de moinantes, estivo vos ben! Amigos, non teredes por aí un anaco de touciño, supoño. Estás a salvo? Medo, cidadáns, non vos tedes que preocupar. O alcalde Dorkin, é dicir, o alcalde Dorkin... Veña, Albert, temos que facer algo de contado. Pois sí, fuxir. Oi! Non era sen tempo. Boa xente de Turalú. Traemos un pudín co que podemos salvar a vila. Colledes estes sacos dai e formade unha ringleira na beira do río. Imos construir un muro. Sam, cos cobertos. Non iredes facer o que creo que estades pensando facer. Albert, escóitame. Ás veces, Albert, hai que axudar sen saber se iso che interesa a ti. O importante é entender que así serás feliz. Así que ponte a traballar. Ti é a solución. Hoxe podes botarnos unha man para salvar a poboación. Oi, de acordo logo, dádeme un garfo. Sí! Uns anatos de pudín, resultando os pobados ben. Uns anatos de pudín, a inundación imos deter. Escoita relación, non sexas tan rosmón. Hoxe podes botarnos unha man para salvar a poboación. Hai que axudar, temos moito que facer. Celebraremos xuntos cando todos estea ben. Hai que axudar, así será mellor. Celebraremos xuntos cando aquí se poña o sol. Albert, estás ben? Non paredes, aínda non acabamos. Este choio é para min, como a coser e cantar. Bota algún anaco aquí, eu quero colaborar. Oi. Mira que eslambón! Axúdalle ao teu avó! Temos moito traballo que facer se queremos salvar. Detiveron as augas, estamos salvados! Poboación. Agora que o traballo rematou, celebraremos xuntos ata que saia o sol. O noso polen foi a solución. Celebraremos xuntos ata que saia o sol. Celebraremos xuntos ata que saia o sol. Que fale! Eu!
Xa sei como empezar. É dicir, gustaríame comezar dándolle las gracias á Academia do Forno e ao Lévedo da Fariña. Bañi, temos que dicir algo. Vamos, Bañi, é a túa oportunidade. Vos cidadáns de Turalú, non somos heróis. Só fixemos o que faría calquera de vós con este pudín. Para min, o máis importante doxe é acercarme un paso máis na busca de meus pais, Ned e Tom Blugam. Separáronos de min hai 10 anos. E penso que viñeron a esta vila. Así que, se alguén nos viu... Se alguén sabe algo deles... Desculpe. Eu ia dicir... Cala a boca, Fergus. Non o fagas ou... O que? Vas yo dicir a Bankel? Pois non me importa. Chegou o momento de dicir a verdade. Este mozo salvounos os fogares e as vidas. Antes preguntabaste como yo poderías agradecer. Pois eu digo que o menos que podemos facer por el é dicirlle a este amigo o destino de seus pais. Que? Que lles pasou a meus pais? Capturáronos e a 100 veciños con eles. E pronto os levaron. Amiguiños, isto non me gusta nadiña. Ides chorar antes de ir para a cama, digo volo eu. Ai, Deus santo, a miña pobre e fiel Sandía. Este é o lugar. Aquí foi onde trouxeron a teus pais, Bañi. Entón meu tío tiña razón. É certo que son un orfo. Un orfo? Coiro, iso é peor que ser atropelado por vacas tolas. Pobre compañeiriño. Veña, non chores, saco de fariña sentimental. Polo menos quedanche os teus recordos. Nin sequera teño iso. Que vos corre polas veas? Leite ou breve? Veña, mostrade coraxe. Albert, que estás facendo? O meu traballo, galiñas de ventre amarelo. Vámolos buscar. Ai, vaites. Non o ides volver ver nunca máis. Se Albert non ten medo, eu tampouco. Quen ven comigo? Ei, sei que só se pode confiar nun dono do pudín. Pois adiante, amigos! Comida. Teño que comer algo. Gardas! Preparados, koalas! Axiña! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. O meu chapeu. Sería posible que... Vos, silencio. Non vai pasar nada. Cala xa. Non vai pasar nada. Agora, imos dicir ao tío que non existe ese pudín máxico e xa está. Sí. Non existe nada parecido a un pudín máxico. Ai! Apartádevos, pudín de servicio. Movedevos, moinantes reptilianos. Detén ese pudín! Ainda me cheira a koala cru. Botadios na grella!
A cea está servida! Por onde vou comezar? Como vou saber que aspecto teñen? Pudín. Canto tempo sen verte, non, Pancli? Foi aquel gran dragón, o Wombat, que nos roubou o pudín nos mares do sur. Ai, mira, aquí está o teu pudín, tío. Agora é un bom momento para falarmos da recompensa. Que vos parece esta recompensa? ¡Garra! Vamos, poñédevos a salvo. Bañi, Bule. Bule, date presa e cómeme. Lava as mans primeiro. Aquí está o amo! Esta noite temos unha festa debaixo do chan. Ímolo pasar moi ben aquí debaixo do chan. A champaña e medicín. Esta noite non vai ter fin. É festa, partida aquí debaixo do chan. Esta noite temos unha festa debaixo do chan. Ímolo pasar moi ben aquí debaixo do chan. A ninguna comida lle digo que non, pero hoxe o pudín é a miña elección. É festa! Mardi Gras aquí debaixo do chan. Ese vello cabeza de torta. Espera que lle poñas mans enriba. Como imos sacar daqui? Hai gardas por todas as partes. Se fosemos salvar o pudín, levarían unha pequena decepción. Que sacar de aquí. Un momento, empeza a pillar yo xeito a isto. Escoita, ti, pudín barbo, viñamos de rescatar. Ten cuidado ti, réptil! Deixa, Albert, mira aí abaixo. Non temos tempo que perder. Ei, subide! Veña tan rápido como poidades. ¡Arriba todos! ¡Vamos, subide! Queredes fuxir, Iso xa o veremos. Gardas! A cea escapa! Lamento todo este barullo. Se trancores, supoño. Somos simpáticos cando se nos coñece. ¡Qué desastre! Se non houvese tantos ladróns de pudins, mallaría e baterían todos eles. Un dono do pudín precisa o chapeu. Oh, gracias. Se algunha vez che podemos devolver o favor. Non. A non ser que poidades atopar a meus pais.
En fin, adeus. Temos que rescatar un pudín. Vamos, Meg. Meg? Mamá, papá. Agora recordo. Agora recordo. Yo recordo. Mamá, papá. Maites, que che parece? ¡Conseguiu! Vale, vale, xa está! Soufflé de queixo! Flan de froita! Bolos de Diego! Dixen que paredes, por favor! Xa vos divertiste! Torta de matar! Año estufado! Xa vos dixen que acabou a festa! Este pudín é todo meu! Por fin! Ah! Pensei que esta vez ia acabar como sopa. Algunha xente non ten educación, non ten educación ningunha, non? É soamente meu! A ver, onde vai ese sorriso encantador? Si ves? Sabía que se seguía andando, ao final vos atoparía. Sabía. O noso bañe. Estamos orgullosos de ti, fillo. É que hai moito pó, máis nada. Por suposto, Bill. Vale, deixade xa de poñervos sentimentais. Aínda non acabou o chollo. Mamá, papá, temos que salvar o noso amigo. Por suposto. E cando o fagamos, voulle bater no seu pelello cocido. Leais donos do pudín? Temos un pudín que rescatar. ¡Alá imos! Isto é un aldraxe! É dicir, exixo que me soltes inmediatamente! Oi, lava a boca, non che ia facer mal ningún. Sam, é certo que este pudín se pode converter en calquera cousa que un poida pensar. Iso é parte esencial de ser un pudín. Ah, daquela creo que teño unha idea. Deixa o noso pudín manteigosa balea varada. Ai! Pudín, fai o que sabes. Algo sen carne. Pudín vegetal. ¡Pudín de carne! Dixen pudín vegetal! A ver se nos poñemos de acordo. Te chamaste a ti mesmo pudín máxico. El dixo que quere pudín vegetal. De feito, dalle unha ración dobre de pudín vegetal. Vaites, non puideches dicir unha cousa máis repugnante e traizoeira. Dixeches... dobre. É o teu traballo, pudín. Colleremos a Albert e deixaremos a Banquel coa ración dobre. Pero por suposto. Como non pensei niso? Pudín vegetal. Ración dobre de pudín vegetal. Ración dobre de pudín vegetal. Non, ración dobre de pudín vegetal. Ración dobre de pudín vegetal. Non o fagas, non debes usar a túa maxia, por coaviza. Ración dobre de pudín vegetal. Veña, vai por aí, ti egocéntrica bola de graza, el ten fame. Ración dobre de pudín vegetal. Non escoites ese enorme saco de pulgas, sí, o teu corazón. Corazón sensible, ti, petisu de crema de sesa. Que che parecería unha patada no cu? Desafíote. Desafíote dobremente. 1 millón de racións de pudín vegetal. Correde, correde, salvar a vida. Estás interferindo nas forzas da natureza. Isto destruirá toda a estructura do universo. Este pudín pequeno
Pois iso é o que tes. Globos fachendosos. Dame todo o pudín do mundo! ¡Lagarto saltón! Albert! Ben feito, compañeiro! Acabaches co maior ladrón de pudins do mundo! Albert, non creerás que... Veña, pudin no gallán, érguete! Albert, deixa de facer parvadas agora mesmo! Chegamos demasiado tarde. A ver, por que tivo que deixarnos e facer unha cousa tan parva como esa? Ben por máis, comedor de nabo, saco de lixo, por que non... Albert, pequeno loitador, fixéchelo! ¡Salvaches-nos a todos! Era pudín comido. Hey, compañeiros, preparados para largar amarras para a viaxe inaugural dos Osi Subturín! Tripulación na cuberta e preparada para virar áncora, Bill. O mundo é unha aventura, como habedes comprobar. Así que voade lixeiros e saíde a navegar. Oh, cala, rampos! Queres máis, vello amigo? Coa miña indigestión, estás tolo. Escoita, meu pequeno pasteliño, son unha forza universal do ben. Agora poneme. E nas noites de inverno, sempre temos pudín e chocolate quente para cear. E teño oído moitos outros contos de barcos, de illas remotas e de maxia, sentado arredor do lume cos meus amigos. Así que agora que sabes onde estamos, por que non ves tomar unha ración de pudín? Ei! Non sendo claro que... Seixas un lazón de pudín!